A dereita tradicional e os militares chamaron polas catro bestas do apocalipse e desataron a barbarie. Fai pouco tuve un sono que máis ben foi un lembrar, pois os sonos moitas veces veñen da realidad. A memoria histórica aínda está na fase, digamos, que non chegou á transición democrática. Despois do final da ditadura no 75, a transición non chegou para a memoria histórica, entón agora estánse dando os primeiros pasos pois para recuperar todo o que nos silenciaron, todo o que nos ocultaron durante o franquismo e durante a transición. Que hoy ya que podemos hablar que algunas personas que todavía arrastran los reflejos del pasado y no se atreven ni a hablar ni a manifestar sus sentimientos, es necesario actos como este para que la comunicación se establezca. Eu creo que era unha cousa que se lle debía de facer, porque o olvido é o peor que lle poden facer ás vítimas. Hay una batalla colectiva más importante, que la más importante es la nobleza de una sociedad que vive libre y que tiene capacidad creadora y que no tiene límites y que se puede identificar y que es plural. Yo defiendo las ideas de mi padre, defiendo la libertad, defiendo la democracia. Yo nunca acusaría a una persona por sus ideas, jamás. Agora, con por exemplo, o auto do xuiz en Garzón, con todo este tipo de actos pois, para recuperar e dar a coñecer a memoria de Foucellas, de Ponte, etcétera, etcétera, pois é cando verdadeiramente empeza un acto de xustiza que tería que empezar hai 30 anos, pero, por desgraza, comezamos agora, un pouco tarde. Se ha roto la comunicación social. Había miedo a hablar, incluso con los familiares. Hubo padres que negaban a sus hijos los secretos, que se murieron con los secretos, porque no era un delito, pero podía ser un delito simplemente por el estado de represión. Eso hay que pasarlo y establecer justamente esos canales comunicativos que nos permiten superar el pasado y ser capaces de crear una sociedad nueva en donde haya el entendimiento. Afortunadamente, a lo mejor no pasó en otros lugares, yo he vivido todo el periodo de mi niñez en contacto con la guerrilla unitaria, la Federación de Guerrillas León Galicia, que era componente con todos los componentes políticos y otros que ni siquiera se definían en un partido. Eso me dio una dimensión mayor de mi motivación por esa causa, porque era la causa general, era la causa del pueblo, era lo colectivo. Foucellas foi unha víctima máis da sublevación contra a Segunda República e tamén vítimas foron os seus descendentes, a súa muller, os seus fillos, os seus veciños, os endaces, todas as persoas que lle axudaron. Querer desasociar que el movimiento guerrillero, que los guerrilleros eran gente que, bueno, porque se iban al monte y era para sobrevivir, que era una parte, por la represión, pero sin embargo había un sentimiento que cuando se organizaron, cuando nos hemos organizado los guerrilleros, era la expresión, la vanguardia expresiva de una voluntad de un pueblo, y queremos identificarnos con eso. A Asociación Cultural Obradoiro de Historia apoia o auto do xuiz Garzón na medida en que é un crimen o que se fixo contra a humanidade, alí penso que está suficientemente argumentado, e o recurso da Fiscalía pois non deixa de ser pois, digamos, un obstáculo máis, unha zancadilla máis ao proceso de recuperación da memoria histórica e de poñerlle nomes aos que sufriron a represión, aos asesinados, aos desaparecidos, aos que siguen nas cunetas sen identificar, etcétera, etcétera. Limitando las libertades de los ciudadanos, que ha sido el derecho del voto a la mujer, que fue con la República, que por primera vez en Europa, las mujeres tienen derecho a voto y no son el objeto secundario de una sociedad machista, que ha sido el derecho a la cultura, con aquellas misiones pedagógicas que se crearon con la República y el pueblo que sabía que era el intelecto popular se convertía también en enseñar a los demás. Esos son los valores por los cuales luchaban en el frente, en las guerrillas y en todos los lugares. Pero hoxe non estamos aquí para lembrar só a Foucellas, hoxe estamos aquí para renderlle un tributo a todos e a todas as persoas que loitaron pola liberdade, pola democracia, A todos os paseados, a todos os fusilados, a todos os torturados, humillados, encadeados, desterrados, desaparecidos, exiliados, represaliados e tamén aos seus familiares. De todos estos exemplos, por desgraza, temos abundantes casos aquí na comarca de Ordes.